Sogama está de celebración, aínda que a Sociedade Galega do Medio Ambiente se puxo en marcha no 1992, no 2000 viu a luz o complexo medioambiental de Cerceda. Alí centralízase o tratamento dos refugallos urbanos dos 295 concellos galegos adscritos ao modelo, un referente a nivel europeo. Primero que nos tenemos que sentir orgullosos de Sogama, en la cual pues, en un momento principal en sus inicios fue apoyada por 71 concellos. A día de hoy están ya adheridos 295 concellos que apostaron y apuestan por el sistema Sogama. Y yo creo que en estos momentos los gallegos tenemos que sentirnos orgullosos de la planta actual de Sogama, porque es la más grande de Europa y la más eficiente, y es un referente a nivel europeo y a nivel mundial. Nosotros tenemos muchísimas visitas de delegaciones extranjeras y que quedan asombrados de todo el proceso que hacemos con los residuos. Nestes anos de historia as cifras avalan o éxito do proxecto. Con Sogama evitouse a existencia de 300 vertedoiros municipais e elimináronse máis de 3.000 puntos de vertedura ilegais que existían a finais dos 90. Dende entón, ano tras ano, os datos de tratamento de refugallos melloran, unha tendencia que se mantivo no 2019. Por primera vez, los ayuntamientos adscritos a Sogama han reducido los residuos enviados a Sogama, han incrementado el reciclaje y con la nueva ampliación que hemos hecho hemos sido capaces de valorizar 81.000 toneladas, cuando nuestro objetivo para este año va a ser a 100.000 toneladas que antes se valorizaban energéticamente. Hemos incrementado, como decía, el reciclaje de la bolsa amarilla en casi un 10%, pasando de las 25.800 toneladas a 28.000 toneladas. Hemos reducido los envíos a Sogama de los ayuntamientos en 1,31%, pasando de casi 800.000 toneladas del 2018 a 799.000, y luego lo que decía era que hemos incrementado de 30.000 toneladas que mandábamos el año pasado a 81.000 toneladas que hemos sido capaces de valorizar en la basura en masa. Y a todo ello hay que añadir que por primera vez también hemos bajado los envíos directos al vertedero con esta ampliación que hemos sido capaces de acabar el año pasado en 40.000 toneladas, de 209.000 toneladas que hemos mandado el año pasado de residuos al vertedero directamente, la hemos rebajado este año a 40.000 con la ampliación, porque hemos incrementado esa capacidad de 550.000 toneladas a 1 millón de toneladas. En Galicia, só ao redor do 30% do lixo remata directamente no vertedoiro. O dato mellora a media española, que acada o 54%. Onde queda traballo por facer é no eido da reciclaxe, algo no que tamén se traballa dende Sogama. Tenemos que llegar a un objetivo del 50%, en el cual España el año pasado cerró a un 32% y Galicia está más o menos en un 22%. Estamos haciendo los deberes en Galicia, se está implantando el quinto contenedor, que va a ser obligatorio a partir del 2023. La Xunta de Galicia y Sogama, en colaboración con Sogama, va a construir 3 plantas de compostaje, aparte de la que ya tiene construida el vertedero de Areosa. La semana pasada, por primera vez, ya vino el primer concello, el concello de Laracha, a traer la materia orgánica, y es un proceso que tenemos que hacer hasta el 2023, pero estamos haciendo los deberes para poder llegar a ese 50% que nos piden este año, pero que no vamos a llegar ni España ni Galicia, pero estamos haciendo los deberes para los siguientes poder llegar. Para acadar o obxectivo marcado dende Europa é fundamental que a cidadanía interiorice a norma dos tres Rs: reducir, reutilizar e reciclar. Da cuarta, a da recuperación enerxética, xa se encargan dende Sogama. Por iso a educación e a concienciación son os eidos nos que se debe traballar. Vamos mejorando, pero lentamente. Tenemos que hacer mucha concienciación. Nosotros, además, estamos con un proyecto y un programa de visitas en el cual ya han pasado 76.500 personas por Sogama. Tenemos cursos de formación, tenemos el programa este, el plan Proseta de Recíclate con Sogama, y desde luego por medios no va a ser. Lo que pasa que tenemos que, desde el inicio, desde los niños pequeños son los que tienen que concienciar a los padres. Vamos mejorando, pero poquito, paso a paso. Conseguir un correcto funcionamento da cadea de xestión dos refugallos é posible, pero non se chegará ao obxectivo se non existe un compromiso real do primeiro elo, os fogares. El camino es concienciarnos de que tenemos que desde el inicio, desde casa, primero reducir la producción de residuos, reutilizar todo lo que podamos, reciclar. Con ello conseguiremos, pues, conseguir esos objetivos altos que repito que España va a ser difícil conseguir, otros países por Europa los están consiguiendo, y luego tiene que haber una combinación del reciclaje y la valorización, tanto material como energética. Los países que más reciclan son los que más valorizan energéticamente. El último eslabón siempre tiene que ser el vertedero, que es el más contaminante, y por ahí es por donde van los pasos de Galicia. Menos residuos, más reciclaje y menos vertido, menos residuos al vertedero. Facer a compra axustada ás necesidades, reutilizar os materiais sempre que sexa posible, clasificar correctamente os refugallos, son pequenos xestos que axudan a que o complexo medioambiental de Cerceda poida facer o seu traballo de xeito eficiente e sitúe a Galicia como un verdadeiro referente a nivel europeo na xestión do lixo. Benvidos ao tren de Sogama, destino Complexo Medioambiental de Cerceda. Botamos a vista atrás e centos de vertedoiros municipais non cumprían coas mínimas condicións de seguridade. Estación Proxecto CMC. A Xunta propón un sistema de partenariado entre sector público e privado, o Complexo Medioambiental de Cerceda. Estación Europa. Concédense 72,21 millóns de euros pro sistema Sogama. Estación Planta de Clasificación de Envases Lixeiros. Empézase con esta planta que separa os materiais do contedor amarelo e remíteos a empresas recicladoras. Estación Complexo Medioambiental de Cerceda. Don Manuel Fraga, presidente da Xunta, encárgase de dar o disparo de saída. Estación Automatización. A planta de clasificación de envases lixeiros faise máis eficiente a través da súa mecanización e mellora as condicións do persoal. Estación O complexo máis avanzado. O comisario de Política Territorial da Unión Europea, don Michel Barnier, visita o CMC e sinálao como o máis moderno de Europa. Estación Acreditación Europea. A Comisión Europea encarga unha avaliación que acredita os seus tres beneficios: protección medioambiental, crecemento económico e calidade de vida. Estación Transporte Sustentable. Máis da metade dos residuos chegan en tren. Estación Respecto. Os niveis de emisión sitúanse moi por baixo do que marca a lei grazas a tecnoloxías de última xeración e a uns estritos controis. Estación O Millón. Decídese incrementar a capacidade de Sogama nun 81%. Estación Galicia. O CMC xa pode tratar os residuos de toda a comunidade. Estación Vertido Cero. Sogama cumprirá con 15 anos de antelación as exixencias do Parlamento Europeo en 2020. Estación Industria 4.0. Constrúese unha nova planta de recuperación dos materiais e remodélase a antiga de elaboración de combustible. Estación 94%. Empezamos con 71 concellos e hoxe traballamos con 295. Estación Enerxía Verde. Producimos enerxía a partir da fracción non reciclable do lixo para abastecer o 12% dos fogares galegos. Estación Reciclaxe. Millóns de toneladas de residuos que xa non rematarán nun vertedoiro. Estación Vidro. Recuperamos vidro e melloramos os procesos do aceiro e do aluminio. Estación Visitantes. Dende o inicio recibimos preto de 76.500 visitas. Estación Circular. O CMC eríxese como unha empresa líder na transición cara á economía circular. Próxima estación Liderado. Fin de traxecto. Puxemos a Galicia no mapa da sostibilidade mundial. Foron 20 anos, pero isto é só o principio. Sogama, por un futuro sostible.